Sería a luz que me halagaba os ollos da vida roubada a morte veciña. Pero todos me apalpaban incrédulos, colléndome das mans. Todos aqueles que me amaran morto, amábame máis vivo. Abríranse dúas portas en dirección opostas, e escollín a que se abría cara a vida, co sol entrando eito polas fiestras. Tería que renudarme e regresar á miña propia vida, sen contaxiarme outra vez de mí mesmo. Retocaría o guión e mudaría outra vez de personaxe, retomando a perdida aprendizaxe. Man dereita a dereita do corpo, a man esquerda a esquerda, en plenas facultades, teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos, os meus soños escasos e prudentes. Saber que está unha morte e o corpo unha paisaxe de batalla, unha carnicería no cerebro. Permitirías ti, amor deserto, que nesta febre penitente abrise a derradeira porta e a pechase detrás miña, sonámbulo impasible, ou porías o pé entre ela e o destino.
Bueno, penso que a poesía é un xeito de fuxir da barbarie, non? É dicir, todo o que se escriba quizás non contribuya a mellorar o mundo, pero tampouco pode contribuir a empeorálo, non?